O Goberno local e a Deputación de Pontevedra traballan man a man para resolver a situación legal na que se atopa a pousada de Ribadumia. Das 4 postas en marcha polo anterior Goberno provincial, este a que presenta, aínda a día de hoxe, un futuro difuso. Está construída en terreos da igrexa e, polo tanto, o Concello non pode conceder a licenza de apertura. Aínda que resolver esta situación non é doado, tanto o Goberno local como o ente provincial levan tempo tentando regularizar a construción para evitar o seu deterioro ou incluso o peor dos desenlaces, que teña que ser derruída. Pero o rexedor ribadumiense hai unha cousa que está clara, tanto o anterior goberno local como a anterior Deputación pontevedresa fixeron as cousas mal. A mí non me gusta a crítica, pero sí hai que deixar constancia de que o anterior equipo de goberno e a anterior Diputación fixeron un traballo moi mal. É dicir, non se poden invertir 5,8 millóns de euros como se invertiron nuns terrenos que non son nin propiedade do Concello nin son propiedade da Diputación. É dicir, se fixo un convenio, ese convenio se fixo, eu creo que pensando en non cumplilo. O alcalde apunta que tanto o goberno de Carmela Silva como o seu está movendo Roma con Santiago para que a pousada poida abrir as súas portas con todas as da lei. É unha pena que esta situación este así, pero evidentemente lle temos que dar curso e temos que solucionar os problemas para que queden dunha maneira seria e dunha maneira digamos, de futuro. O rexedor cree que o PP non debería criticar a situación da pousada porque, segundo dis, son eles os responsables de que aínda estea pechada. Convida aos populares a que leven o asunto aos tribunais se consideran que o Concello está poñendo trabas á concesión da licenza para apertura. Si Salomé Peña considera que este equipo de goberno é responsable de non dar licencia ou de non considera que este equipo de goberno é responsable, eu invito a Salomé Peña que o leve aos juzgados. Eso quero ser claro e contundente e máis conciso. Se ela considera que este equipo de goberno non está a facer un traballo ben feito, un traballo serio, eu invito a que a leve aos juzgados, porque é tan grave non dar licencia como dar licencia se non podes dar licencia. O Concello dase ata finais de ano para tentar montar o crevacabezas legal da pousada. Ademais da de Ribadumia, hai outra das 4 construcións aínda pechada, a pousada de Meaño, que segundo está previsto abrirá no mes de novembro.